ben o pasamos nos premios Dígocho eu. E que ben nos trataron os compañeros do Fun polo Aire, que estiveron connosco durante toda a gala. Por certo, que vídeo máis genial fixeron con preguntas que lle formularon a xente arredor dos nosos capítulos. Mira! Como se di retortijones en galego? Retortixóns ou retorzóns? Retorzóns. Eu diría retorzóns. Retorzóns. Retortixóns. Retortijones, dice retorzóns. Ai, teño retorzóns. En galego, que comida típica tomamos cando imos ao cine? Pombitas, non sei como se di. Paloma es pomba, entonces no tengo ni idea de cómo se dice. A ver, flocos de millo son os que tomas no cine. Ah, sí que me sonaba, sí que me sonaba. Ah, flocos, sí, certo, sí. Como se di pepitas en galego? Pebidas ou peviñas? Bebidas. Bebidas. Peviñas. Creo que peviñas, non? Bebidas. Nada de pepitas nas uvas. O que teñen as uvas son bebidas. ¡Ay! 3 de 3. Bueno, se non era boi, era vaca. Que significa en galego arreitar? Non xa sei esta. Arreglar, non sei. Ni idea. Arreglar? Arreitar existe, xa ahora que sí. E significa levantar algo. Podes arreitar unha man, pero por extensión tamén significa empalmar. Moi ben. Ni idea. Na vida. Como se di en galego emoticono? Emoticono. Emoticón. Pois monigotes, non sei. Emoticón. No, emoticona. Ai, lampantín. En galego dice emoticona. Unha emoticona. Emoticona. Que é ser un lambecricas? Sáleme lambeconas. Lameculos. Lambecricas. Un lameculos. Supoño que será alguén moi queixicas. Un pelota, non? Pois é aquela persoa que se dedica a adular as outras. Un lambecús, ou que en castelán sería un pelota. Ah, bueno, vale. Continúa o refrán. De tal pau, Tal racha. Tal astilla. É correcto dicir de tal pau, tal estela. Ou incluso de tal pau, tal racha. Levo premio algo. Un bico enorme para o Fun polo Aire. Dígocho eu.